O deporte é como un sol que nos fai brillar. Ao correr, saltar e xogar, a alegría sae das manos. O facer deporte xuntos, compartimos ledicia e amizade. Satisfacción. O nuestro corpo está contento. Lo facemos deportes. O importante non é genial. O importante é xogar. Os nenos e nenas de 4 anos e escondemos o secreto. No deporte aprendemos o respeto. Cuidamos a natureza cando xogamos fora. Respetamos os animais. Respetamos as abas e as abas cando xogamos con eles. Agarramos a nosa quenda. Valorámonos a nós mesmos. E coitado que digan demais. Todos somos diferentes. Juntos formamos un equipo. O respeto, Regalar emocións, sorrisos, perdóns, escoitar, compartir, tranquilizar, oír co corazón. Compañerismos y compañerismas. Igual. Deporte. Bailamos xuntos. Andamos en bicicleta xuntos. Imos de excursión xuntos. Imos a montar a cabalo xuntos. Leemos xuntos. Vivimos xuntos. Nadamos xuntos. Xogamos xuntos. Berramos xuntos. Rimos xuntos. Andamos xuntos. Escondémonos xuntos. Corremos xuntos. Dibuixamos xuntos. Comemos xuntos. A porta de primeiro representa a tolerancia. A tolerancia é respetar as ideas dos demais, aínda que non sexan as mesmas que as nosas. Por iso debuxamos pezas de un quebracabezas. E cada peza representa a unha persoa. Porque no Deporte encallamos todas e todos. A palabra do segundo é compromiso. O compromiso é cumprir as promesas que prometemos sin que a veces custen. No deporte, como na vida, o compromiso axúdanos a mellorar e a respetarnos. Estas mans entrelazadas respetan o compromiso de todos e todas de cada un consigo mesmo e cos demais. Compromiso é esforzar de cada día. Compromiso é non renderse. Compromiso é animar os demais. Compromiso é xogar limpo. Compromiso é aceptar cando perdemos. Compromiso é confiar en nós. Compromiso é cumprir as promesas. Compromiso é adestrar e dar o mellor de mí. Compromiso é respetar as normas do xogo. Compromiso a axudar. Compromiso é unir as nosas mans. Compromiso! Somos os nenos e nenas de terceiro
Imos falar dunha palabra moi importante, a constancia. A constancia é non renderse, aínda que custe. É facer as cousas con ganas e sen abandonar. É esforzo aínda que estemos cansados. É practicar un pouco cada día. É seguir intentando aínda que algo non saia a primeira. É levantarse e volver a intentalo. Con esforzo e paciencia podo logralo! A nosa porta está decorada de empatía, que é a capacidade que temos os humanos de poñernos na pel dos demais. Nós dibuixamos uns dibuxos de que un neno morreu e un familiar estaba moi triste e outro neno foi axudarlle a ver que lle pasaba e axudouno. No noso dibuxo hai un neno que non ten merenda e unha nena así que ten está intentando que non se senta mal intentándolle compartir da súa merenda. O noso equipo fixemos que un compañeiro rompeuse un brazo e intentamos apoialo e que vai salir todo ben. Nós dibuxamos unha situación na que a un rompeuse un xoguete e o outro está axudando. Somos alumnos de quinto de primaria e hoxe vamos a preguntar aos nosos compañeiros: sabes o que é o significado da palabra perseverancia? Pode ser unha persoa que de tanto esforzo consiga as súas metas? Pode ser unha persoa que ten un soño e non para de conseguilo, ata conseguilo. Pode ser que unha persoa quere lograr algo e o logra? Pois non sei, pode ser unha persoa que se esforza e consigue o seu obxectivo. Por exemplo, un escalador que chega á cima. Perseverancia pode ser unha persoa que insiste moito en unha cousa. Bueno, en resumen, perseverancia es constancia. Ola a todos e a todas. Como ben sabedes, este curso, o proxecto do cole, céntrase nos Xogos Olímpicos. Para conmemorar o Día da Paz, decoráronse as portas do cole con valores e emocións que vivimos no deporte. As nenas e nenos de sexto traballamos a cooperación. Pero, que é a cooperación? Trátase de traballar en equipo, de entenderse, de axudarse, de apoiarse e de divertirse xuntos. Por exemplo, a estrela que vedes na esquina superior dereita está formada por outras estrelas máis pequenas. Iso demostra que traballando en equipo podemos crear cousas máis grandes e mellores. Ademais, no centro da estela dibuxamos unha pomba que representa a paz. No debuxo aparece unha persoa correndo e outra que o está animando para chegar á meta. Ao igual que na vida diaria, no deporte precisase a cooperación. Na aula de sexto traballamos moito en equipo. Boas a todos e a todas. Conmemorando o Día da Paz, non hai mellor forma de facelo que mirando a nosa porta. Nela non só hai fotos de deportistas, hai leccións de vida que valen máis que calquera medalla de ouro. Nesas imaxes mostrase o verdadeiro espírito olímpico. Vemos a Nikki Hamlin e a Andy D'Agostino axudándose a erguer tras caer nunha carreira. A Ayrton Senna parando o seu coche para salvar a un compañeiro, porque a vida importa máis que a meta. O Iván Fernández, que preferiu quedar segundo antes que gañar con trampa a un rival despistado. Por outra banda, Messi e Cristiano, rivales durante unha década e que só sentían
respeto e admiración un polo outro. E o noso paisán, Santi Gegunde, que preferiu botar un balón fora a porta baleira porque o porteiro rival estaba mancado. A paz non é só que haxa guerras, construíse tamén aquí, no patio, cando decidimos que ser bos compañeros é máis importante que o marcador. Como dicimos nesta porta, a deportividade é a nosa mellor estrategia. Recordade, gañade con humildade, perdede con orgullo e, sobre todo, xogade con paz. Escollemos a palabra solidariedade porque no deporte, como na vida, ninguén gaña só. Ser solidarios é axudar, compartir e estar atentos ás persoas que temos ao noso lado. Nos Xogos Olímpicos vese moi ben. Os deportistas compiten, pero tamén se respetan e se apoian. Aprendemos que ser solidarios é querer os demais e pensar neles. Deste xeito, cando pensamos nos demais e axudamos sen esperar nada a cambio, contribuímos á construcción da paz. A porta da clase de inglés representa a superación no deporte. Self-improvement means going step by step. We try, We practice. We make mistakes. and we learn. Porque mellorar non é gañar e non renderse. Resiliencia. Había unha vez unha nena que vivía en Huelva a que lle gustaba moito bailar flamenco. Pero cando descubriu o bádminton enamorouse dese deporte. Con esforzo e sacrificio, pronto comezou a destacar. Carolina Marín foi a primeira española en gañar unha medalla olímpica. E moitos outros campeonatos. En París 2024. Na semifinal, xusto antes de gañar, lesionouse o xoño dereito. A operación do xoño saiu ben e Carolina recuperouse e volveu a xogar. Grazas a Carolina Marín. Hoxe hai máis nenos e nenas que practican bádminton en España. Carolina tamén escribiu un libro Titulado Nunca te rindas. onde conta a súa historia de resiliencia para superar os momentos difíciles. As portas do Departamento de Orientación representan os valores de inclusión, capacidade e diversidade. Porque todas as persoas somos diferentes e únicas. Por iso necesitamos crear un mundo cheo de oportunidades para todos e todas. Hoxe estamos na Biblia do cole. E imos a preguntar aos compañeiros que é a concentración. Para conseguir un obxectivo necesito estar concentrado. Por exemplo, estar tranquila, escoitando música sen nada que nos moleste. A ver que opina Daira. Eu creo que a concentración é precisa para practicar deporte. Para poder chegar á meta, O esforzo é a clave. Somos un equipo.